Ola, imos comezar a explicación do teatro cunha primeira introdución ao conxunto do teatro latino, para que podades ter unha idea xeral do teatro latino no seu conxunto e a súa relación co teatro grego, para despois nos seguintes vídeos tratarmos as cuestións concretas das que hai de ser preguntados e que entran na ABAU. Ben, fixémonos neste esquema. Temos aquí o teatro latino, que é o elemento central. O teatro latino ten como modelo de referencia o teatro grego, que se desenvolveu 2 séculos ou 3 séculos antes. No teatro grego temos dous grandes xéneros literarios, que son a traxedia e a comedia. A traxedia e a comedia diferencianse tanto polo tema como polos personaxes. Traxedia, temas serios que afectan normalmente a aspectos importantes da vida, decisións importantes como cumprir co deber de irmá de enterrar a un irmán en contraposición á lei da cidade que impide ese enterramento, que é máis importante, cumprir como irmá ou cumprir a lei da cidade. E os personaxes, son un exemplo, son personaxes elevados, reis, deuses, heróis, etc. A comedia, pola contra, o que busca é facer rir, basicamente, ainda que tamén ten un elemento didáctico importante, sobre todo en algún momento da comedia grega, e ten personaxes que son xente vulgar, xente da rúa, vale? Comerciantes, xente nova, vellos, é dicir, xente que pertencen á poboación ordinaria de calquera cidade grega. Vale, moi ben. Por tanto, estes son os dous modelos importantes de referencia. Fixadevos que a comedia grega vai ser o modelo da comedia latina. Vale? Isto é importante. E a traxedia grega é o modelo da traxedia latina. Pero o teatro latino non soamente ten a influencia do seu modelo, que é a básica, senón que tamén ten influencias de manifestacións preliterarias itálicas, é dicir, manifestacións preteatrais, poñemos aí, e manifestacións de carácter teatral que van callar máis ou menos en formas teatrais. As máis salientables son dúas. Por unha banda, os versus Fesquennini e por outra banda, a fábula Atelana. Sobre os versos Fesquennini, no Dicionario da Antigüidade Clásica Howatson, podemos ler o seguinte, resumo. Son canciones o diálogos obscenos improvisados en verso para animar las fiestas y ser cantados en las bodas. Livio y Horacio pensaban que los primeros versos fesceninos eran la tosca forma métrica que revestía el intercambio improvisado de réplicas chistosas entre aldeanos, origen del futuro teatro latino. Por lo tanto, para moitos romanos, a orixe do teatro latino estaba vinculada a esta tipo de manifestación preteatral. Xunto cos versos Fesquennini estaba tamén a fábula Atelana, que procedemos a definir agora. Lemos no Dicionario Howatson. Fabulae Atelanae, llamadas así por la ciudad de Atela, en Campania, eran antiguas obras dramáticas que revestían la forma de burdas comedias de la vida vulgar. Había algunos personajes fijos. Las farsas atelanas se hicieron populares en Roma, probablemente en el siglo III a.C., y eran representadas por aficionados. Revivieron en una forma más literaria, con los mismos personajes, pero con una trama escrita en verso posteriormente. Ben, por lo tanto, aquí temos dúas manifestacións preteatrais propiamente itálicas que van influir especialmente a fábula atelana na comedia, pero tamén na fábula atelana, porque a fábula atelana vai ter un desenvolvemento literario, por así decir, posteriormente. Ben, por lo tanto, aquí temos o teatro latino, que ten por unha banda un modelo o teatro grego e por outra banda influencias de manifestacións preteatrais itálicas. Que xéneros temos dentro do teatro latino? Por unha banda, temos a comedia e por outra banda
a traxedia. A comedia. A comedia está dividida en 4 subxéneros, que son, por unha banda, a comedia propiamente dita, que se divide a súa vez en dúas, que son a fábula paliata e a fábula togata. Que diferencia hai entre a comedia paliata e a comedia togata? Unha moi simple. Fábula paliata é a comedia de personaxes e ambientación grega. Lembrade que isto veredelo en vídeos posteriores que os comediógrafos romanos non son creadores, senón que son adaptadores ou traductores das comedias gregas. Por lo tanto, se un comediógrafo romano está a adaptar unha comedia grega, mantén a ubicación xeográfica, mantén os personaxes gregos, etc. A esas, as vestimentas, a isto chámase fábula paliata. Pola contra, nun momento posterior, os romanos crearon comedias con ese modelo, pero de ambientación e personaxes romanos, que vestían toga. Por tanto, fábula togata. Outro subxénero sería a fábula atelana, que xa coñecemos como manifestación preliteraria. A fábula atelana, neste momento, no que se consegue nela é un desenvolvemento máis coidado dos diálogos, é unha, por dicirlo así, unha regularización da forma da fábula, da fórmula desta comedia. Vale? Menos improvisación e máis constreñimento a unhas normas determinadas. Pero é a mesma, é a fábula atelana original, pero cunha máis maior elaboración. Outro subxénero importante é o mimo, vale? E aquí hai que ter con moito cuidado e leuvos o que di o Dicionario de Jogos da Antigüidade sobre como define o mimo, porque é un falso amigo. En Roma se aplica el término mimo a un tipo de representación dramática introducida antes del final del siglo III a.C., quizá desde la Magna Grecia. Los actores eran tanto hombres como mujeres, que representaban, con los pies desnudos y sin máscaras, escenas de la vida cotidiana o amorosa escritas en prosa. El mismo adquirió forma literaria en el siglo I a.C. Importante o que se dio final. El mimo de la antigüedad no debe confundirse con el mimo en su sentido moderno, que es una representación en la que los papeles se ejecutan mediante gestos y movimientos únicamente, sin palabras, y con el acompañamiento de música. Para esto, ver pantomima. É importante que teñades en conta, por lo tanto, que o mimo non é o que nos entendemos como mimo actualmente. O que nos entendemos como mimo actualmente é a pantomima, que ven definida no Dicionario de Antigüidade de Hogwarts da seguinte maneira. La pantomima es una especie de función teatral entre los romanos, en la cual el único actor danzarín, pantomimus, representaba una historia a base de gestos, sin intervención de la palabra, ejecutando todas las partes él mismo, acompañado por un coro de cantores y una pequeña orquesta. Ben. Direivos que na evolución do teatro romano, na época imperial, o mimo e a pantomima desprazan as outras formas de teatro. Vale? Nesta parte dos xéneros, na comedia. Falamos finalmente da traxedia. A traxedia dividíese en Roma en dúas variedades que serían a fábula coturnata e a fábula pretextata. Fábula coturnata é traxedia con vestimenta e tema gregos, vale? Coturnos fai referencia a un tipo de calzado que utilizaban os actores en escena. Fábula pretextata a traxedia de personaxes e por tanto con vestimenta romana. Este, por tanto, é un esquema conxunto do teatro latino, vale? Moi resumido, pero que os permite ter unha idea global do xénero en Roma. Non falamos aquí de autores, outras cousas, simplemente falamos de xéneros e subxéneros. Vale? Espero que sexa de axuda. Insisto, este é unha explicación introductoria que non é obxecto de exame. Un saúdo a todos.